No emprego público da Xunta de Galicia. Os servizos públicos son os principais instrumentos que determinan o desenvolvemento e a calidade do estado de benestar. Deles dependen a gratuidade, a calidade e a universalidade da educación, da sanidade e unhos servizos sociais que atendan as persoas que desenvolvan a lei de dependencia. Satisfan as necesidades máis básicas da ciudadanía en condicións de acceso universal, non discriminatorio e
sociais que son salario diferido. Estas medidas non garanten que non poidan vir novos recortes nos presupostos xerais do Estado. Por todo iso, exiximos a inmediata retirada deste proxecto de lei de medidas non